E seguimos falando de persoas excepcionais, Aí o tedes, Álvaro, este meniño de Ferrol, ten 8 anos, un glaucoma xenético e é o xogador de fútbol con máis paixón de todo o mundo. A súa cor é o verde do seu Racing de Ferrol. A felicidade de Álvaro é dobre cada vez que entra no campo de xogo co seu equipo, porque sí, ele é o xogador tamén de fútbol, pero tamén cada vez que entra na Malata para ver o equipo do seu corazón, o Racing. Os médicos de Álvaro aínda non saben exactamente canto ve, hai que agardar a que sexa maior para sabelo exactamente. Xa pasou por 9 operacións, pero el na Malata segue o partido por unha aplicación. Eu imagino o que pasa no campo. Di Álvaro. Imos neste punto en directo ata Ferrol, porque Yaiza estamos desexando xa coñecer a esta maravilla de persoa. Pois hai que David calquera que veña aquí a habitación de Álvaro sabe ben cal é a súa paixón, porque esta habitación é todo un templo a que, Álvaro? Ao fútbol. A ti a túa paixón é tanto xogalo como ir ao estadio como en todas as súas formas, non? Sí. Pero é que ademais tamén o xogas. Como xogas tú ao fútbol? Como xogo? Non te estou entendendo. Claro, tú cando vas ao campo tens que levar unha equipación un pouco especial, non? Contanos en que consiste. É a equipación do meu equipo, porque se xevara unha roupa normal daría un pase a un que non va conmigo. Pero ademais tens que levar unhas gafas. Sí, unhas gafas que son unhas gafas que, por exemplo, aquí o teñe como con goma por se algún choque co algún rival ou algún pelotazo para que para que non me haga daño, por eso tiene goma. Tú, Álvaro, algunha vez pensaches que poderías xogar ao fútbol ou tú véchelo claro desde sempre que ibas poder xogar ao fútbol? Eu sempre tuve claro, pero claro, os meus pais faxanme dudar un pouco porque o meu pai teñía moito medo de se me daban un pelotazo, entón pois aí me entraron entre as dúas, eu pensei algún ratiño e me quedou claro que non, que eu quería xogar ao fútbol 100%. Pois mira, se che parece, Álvaro, nos hoxe pola tarde estivemos contigo, eu creo que a xente na casa te vai querer coñecer un chisco mellor. Entón, se che parece, di, bueno, é que tiñamos aquí unha cousa preparada, pero estásenos complicando, pero di, compañeiros, dentro vídeo! Dentro vídeo, sí. Como é Álvaro cando xoga no campo? Feliz e se esforza moito. Moito se esforza. Por que se esforza moito? En que? Que é o que fai? Pois sempre va a por o balón. Sempre pelexa o balón, sempre. Din, desde o minuto 0 hai que correr a por o balón. A infancia de Álvaro, como dirías que foi? Foi unha infancia dura, o momento de nacemento, pois asimilar a enfermidade que non contábamos con ela para nada, foi moito duro para toda a familia, nos costou asimilar, tivemos axuda, pero unha vez que asimilamos o problema de Álvaro, o noso objetivo era darlle a mellor vida posible. Nace con un glaucoma, como foi ese proceso para vos tamén adaptarvos a toda a circunstancia que era ter a Álvaro ca súa discapacidade visual? Pois nada, tivemos a sorte que nada, se detectou o nacer, en Ferrol non superon diagnosticalo, nos derivaron a un hospital de Madrid, que é onde o tratamos desde que o neno ten 6 días, foi operado con 10 días a primeira vez. Coméntasme que ides a consulta co doutor, comentadeslle que Álvaro quere xogar ao fútbol. Sí. Como é esa consulta? Que vos din? Pois mira, esa consulta foi despois da última cirurxía que lle fixeron a Álvaro, era o momento de darlle alta, e cando nos confirmou el xa levaba meses dicindo que quería xogar ao fútbol, que quería entrenar, e cando todos nos dixeron que estaba todo correcto e que a cirurxía xa había salido ben, eu lle dixo ao neno, bueno, Álvaro, ahora é o momento que ti lle preguntes a Xulián algo que tes pendente. Entón o neno se sentou, bueno, estábamos na consulta dele e dixo, Julián, quero xogar ao fútbol, quero xogar ao fútbol. Bueno, Álvaro é o primeiro que quere comentar co médico que quero xogar ao fútbol. Ti ao principio pasáchelo regular, non? Sí. Eu a día de hoxe sigo pasando regular. Para min é que teño moito medo porque eu sei que calquer golpe, calquer cousa, pois sí que lle pode condicionar o seu futuro. Intenta explicarnos como vestí o mundo. Como eu? Pois ti pensa que a mí me poñes
unhas letras aí arriba, encima da grada, e eu non as vexo, porque eu veo, xa de aquí para allí non veo, de aquí para allí yo non veo nada. Ou veo algo en el banquillo, se hago un seguir un pouco, pero xa de allí para allí non veo nada. E ainda así, Álvaro, tú xogas ao fútbol. Sí, Álvaro, que é a cousa que a ti máis che gusta no mundo? pois o fútbol e o Racing. O fútbol é o Racing que os fins de semana, se tes un partido do Racing ou un cumple dun amigo, que prefires? Eu, o cumple do amigo teño o ano que ven. El Racing, pois, o teño cada semana, pero bueno, eu vou ao Racing. Imagine all the people. Bueno, esa é verdadeira paixón polo fútbol, a que ten Álvaro, e precisamente hai uns días viviu un momento que estamos seguros de que non esquecerá xamais, un momento que viviu precisamente no campo do Racing de Ferrol, porque ela chegouse ata ali coa súa familia, cos seus amigos, e precisamente un dos seus xogadores favoritos estaba de aniversario, co que levaronlle unha tarta e mirade o xogador hasta se achegou ás gradas para soprar esa vela, e tamén lle regalou o propio xogador a Álvaro unha camiseta, a camiseta que xogou pois ese mesmo día. A verdade que é un momento fermosísimo que Álvaro viviu há uns días. Eu, como sei, Álvaro, que me estás escoitando, nós na Hora Galega queremos agradecerche tantísimo que estés hoxe connosco en directo. Non sabes, corazón meu, a ilusión que nos fai falar contigo, porque de verdade non pode ser máis bonito. Queremos ter unha sorpresa para ti, así que atende ben, porque nós sabemos que eres moi fan de alguén e queremos saudalo hoxe no Hora Galega. Así que saudamos xa a Álex López, o centrocampista do Racing de Ferrol. Álex, moi boas tardes. Hola, boas tardes. Hola, Álvaro, Álex, que tal? Claro, fala con Álvaro porque tes aí un super seguidor ao outro lado. Amigo, como estás? Que tal? Me escoita? Bien. Sí. Bueno, non sabes a ilusión que me fai a mí. Sí, pero bueno, xa nos coñecemos moito, que vémonos de vez en cando, para min, cada vez que o vexo, gústame moito, porque transmite moita alegría, moita felicidade, sempre que poido, pois, lle deu un abrazo, non? Porque para min, gustaríame tamén, pois, dicirlle un poquinho, non? O que penso, creo que un rapaz que, aínda que moi noviño, xa o estades vendo, non? Que ten uns valores que son unha pasada, gustaríame que non cambies nunca, tanto ti como a túa irmá, como teus padres, sodes unha familia maravillosa que merecedes todo o mellor. Moitas gracias por a ilusión que transmites polo fútbol, sobre todo polo noso equipo, que o Racing, xa sabes que agora non estamos no noso mellor momento, e se me permites, gustaríame pedirte un favor. Aceptas? Me farías un favor ou non? Vale. Álvaro? Sí, yo, sí. ¿Sí? Sí. Vale, pues mira, gustaríame que un día, Sí, yo sí. a ver se, esperemos que poida ser pronto, nos fixeras unha visita ao noso vestiario, transmitises a tua ilusión polo fútbol, polo Racing, eu creo que nos axudaría moito a sair da situación na que estamos, así que se ti aceptas, pois estás invitado a visitarnos un día ao vestiario. Gustaríache? Sí, seguro. Sí, seguro. Alex, eu creo que... Mira que Álvaro é falangueiro, estivemos falando aí un cachiño con él. Pero claro, ahora deixáchelo cortado porque está falando cun dos seus ídolos, normal. Mira a camiseta aí de Álex López que ten Álvaro, por favor. Sabes que pasa? Que é un poquinho diferente a falar así, na televisión ou por teléfono, porque sí que nos coñecemos, vémonos de vez en cando, son veciños dos meus pais, entón, coincidimos un poquinho por aí polo barrio, tamén coñece ao seu pai dende fai moito tempo, entendo que un poquinho difícil, é moi noviño, é normal, pero xa te digo, a mí que cada vez que o vexo, pois transmite unha alegría tremenda e gustame moito velo, entón sempre que poido, pois
nos damos un abrazo, pero por tanto él como a súa irmá son, a verdad que son fantásticos, os pais, están transmitindo agora mesmo uns valores que se están facendo un poquinho máis público. É que o vimos, Alex, vímolo nese vídeo impresionante. Oye, perdón, que digo, Alex, Álvaro, atención á petición que che fai, Alex. O Racing de Ferrol é un equipazo. Pero a verdade é que últimamente están aí un pouco, necesitan un pouco levantar a paletilla. Así que, Álvaro, tes que ir ali polo vestiario a darlle todo o ánimo do mundo aos xogadores do teu queridísimo Racing de Ferrol e xe verás ti como os pos aí de primeiros na táboa. Vas ir, Álvaro, vas ir ao vestuario do Racing de Ferrol? Yo sí que voy, yo voy encantado. Encantadísimo, claro. Yo voy encantado, no, encantadísimo. Normal. Escoita, pero espera un pouco, todavía non me quites o sitio, Dame un pouquiño máis de tempo, Está moi maior, pero espera un pouquiño, vale? Xa despois te dixo que leves o brazalete. Vale. Bueno, Alex, grazas por estar con nos en directo aquí en Hora Galega. Sabemos que tes a xenda moi apertada, así que de verdade, grazas. E Álvaro, a ti un saúdo ben grande e o día que vayas ao vestiario do Racing de Ferrol, as cámaras de Hora Galega estarán máis que pendentes. Eres un amor e eres impresionante. Sigue con esa forza. Moitas grazas. De nada. Que riquiño, por favor. Un bicazo, Álvaro, por suposto que sí. Fala cho teu ídolo e quedas así un pouco. Home, que quedas co corpo cortado, normal. Bueno, de verdade que nós tamén temos que recuperar un pouco deste momento tan sentimental que acabamos de vivir, que a algún de nós xa se nos caeu unha bagua e seguro que a vos tamén nas casas. Así que marchamos un chisquiño, nada, uns minutos, e así xa estamos aquí de volta en directo.